A lonxa de Portonovo conta cun produto que triunfa nos mercados internacionais. Trátase do ourizo. Son 4 as embarcacións que se dedican a este produto. Os ourizos chegan á rula portonovesa e son trasladados de inmediato ás depuradoras, para posteriormente ser transportados aínda con vida aos países que máis o reclaman. Casi todo vai para Francia e para Italia, é a maior parte do que se destina, é para consumo directo, o cal ten que salir de aquí moi cedo para poder coller o transporte en Vigo e xa salir para o exterior. Aquí no mercado interno queda algo, o sea, no mercado nacional, pero bueno, é moi pouquiño, a maioría vai todo para fora. O mercado europeo é o que máis reclama este produto, pero nos últimos anos a demanda crece tamén en países asiáticos como Xapón. O noso vai moito máis cara ao mercado europeo, máis que hacia Xapón, porque ao ser un produto moi perecedero costa moito máis leválo ali. O que chega ali xa é a gónada envasada, o sea, xa as empresas que teñen esa forma de traballar, de envasarlo directamente e xa mandar en tarro a gónada. Nestes países, o ourizo considérase un alimento exquisito. De feito, para ali eles é como o caviar, é algo super demandado e que o valora moitísimo. Estes 4 barcos traballan 6 meses ao ano. Os días de traballo teñen unha cota de 80 kilos por barco. Nas épocas boas, o quilo de ourizo pode venderse a máis de 20 euros. A facturación deste produto supón un ingreso importante para a lonxa de Portonovo. Pois ahora mismo supón unha gran parte do beneficio que está tendo a lonxa de Portonovo, porque máis ou menos podedes botar contas, un barco se trae 80 kilos ao día e vai a unha media de 13-14 euros, podedes vos imaginar, a lonxa quedase co porcentaxe por facer a intermediación entre os barcos máis os clientes, e a verdade é que con eso pódense pagar 2 sueldos ao ano. O ourizo recóllese nas zonas rochosas da costa, como por exemplo en Punta Faxilda. Se o tempo acompaña, os barcos tamén teñen permisos para recollelo en Ons. O ourizo de Ons está catalogado como un dos mellores do mundo e conta con premios en catas internacionais.